sacar a pau de xuño de 2025 o exercicio de Maxterm, que é este de aquí, vale, nos dice aquí. Este Maxterm, 4, o sea que son 4 variables, A, B, C, D e todos estes números, vale, moi ben, entón, que facemos? Cando traballamos con Maxterm, facemos isto. Facemos a táboa de verdade, como facíamos antes, vale? Isto é o que nos di, vale? 4 variables, A, B, C, D, A, B, C, D, e estas posicións. Vale, nos facemos a táboa de verdade como sempre. 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, e aquí 0, 0, 1, 1. Vale, a táboa de verdade como fixemos sempre. Nos estivemos sempre traballando con Minter. O que pasa que non falábamos de Minter, falábamos de nada, de táboa de verdade, de Carnot e punto. Pero no fondo o que estamos falando é de Minters. O que estivemos facendo ata agora era Minters. Moi ben, vale, pois eu aquí acabo a táboa de verdade. Aquí teño os Minters, que era as posicións que tiña antes, no? 0, 1, 2, 3, bueno, todas estas. Poño Minter con minúscula e así, 12. Moi ben. E ahora vamos a ver os Max. Isto era o que traballamos hasta o de agora, pero ahora nos temos que traballar en Maxterms. Entón vamos por aquí. Empezamos aquí desde abaixo. Entón, o Maxterm M mayúscula, 0 e vamos hasta arriba. M6, M7, M8, M9, M10, M11, ata chegar a 15. M13, M14, M15. Vale, moi ben. E isto sería función, vale, todo eso. En Masters o que necesitamos son ceros. Vale, solo traballamos con ceros, nos olvidamos de los unos. Ceros. Entón, vamos a colocar ceros nestas posicións. Cales son estas posicións? Están aquí. A 0 é esta. A 2 é esta. Entón, aquí, na 2, na 4, na 6, na 8, na 9, na 10, na 11, na 12 e na 14 vamos a colocar ceros. Ceros, 0, 0, 0, colocamos aquí na 8, na 9, na 10, na 11, na 12 e na 14. E no resto colocamos uns, sí? Pero vamos a pasar dos uns. Vamos a facer un Carnot para ceros, vale? Seguimos con ceros. Entón, para facer un Carnot para ceros facemos A, B, C, D, e poñemos o que poñamos sempre. 0, 0, 0, 1, facemos unha táboa de Carnot como sempre. Un 0. 0, 0, 0, 1, un 0, vale? Sí. E colocamos, pues todo isto, non? 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1, aquí. 0, 0, 1, 1. 0, 0, 1, 1. 0, 1, 0, 0. 0, 1, 0, 0. 0, 1, 0, 1. 0, 1, 0, 1. 0, 1, 1, 0. 0, 1, 1, 0. 0, 1, 1, 1. Vale? 1, 0, 0, 1. 1, 0, 1, 1. 1, 1, 0, 1. E 1, 1, 1, tal. Todo isto. Vale, nos queda así. Vale, un Carnot un poquito diferente. No resto poñemos uns, pero nos vamos a facer Carnot con ceros. Entonces, vamos a ver como facemos Carnot con ceros. Para eso, imos facer grupos do máximo, vale? Se pode ser de 16, de 8. Temos aquí 16, non podemos facer ningún. Temos este de 8. E se podemos facer grupos de 4, nos acordamos, non? 2 elevado a n. Grupos de 4, pois facemos este. Vale, e agora vamos a facer unha cosa un poquito especial, que vamos a escribir a fórmula. Nos antes escribíamos a fórmula que sacábamos aquí de Carnot, pois era AB más CD, o que sea, non? Eran estos aquí multiplicando e unha suma. Pero ahora vamos a escribir producto e sumas, vale? Entón, isto de aquí vai ser ahora unha suma e isto de aquí unha suma e o resto de produtos, vale? Vamos a ver aquí que variables non cambian. As variables que non cambian son A e B, non? A e B, e podríamos decir que A es negada e B así. Isto sería un Carnot normal.
Nos agora vamos a poñer como se fora unha suma. A negado máis B, pero lle vamos a cambiar o signo. Si A negado poñémolo A e B negado B así. Vale, entón, si antes poñíamos A negado B, ahora poñemos en vez de multiplicación suma, pasamos de la multiplicación a la suma. Vale, pasamos da multiplicación á suma. A negado máis B. E tamén lle cambiamos o signo, non? Si é negado, o poñemos sin negar, e si está sin negar, negado. Vale, quedaría así. Este de aquí, o que cambia sería, nos acordamos que isto é CD, aquí cambia todo a B, pero o que non cambia é o D. Vale, o D, que é así sin negar. Pero nós agora para o tema de Maxter, vamos a negalo. Entón, ao final, a ecuación que nos queda final, a resumida, sería D negado por A más B negado. Sí, que é o que nos dá aquí. D negado por A más B negado.